Barcia de Mera é unha das 14 parroquias que conforman o Concello de Covelo e, do mesmo xeito que as augas do río Alén e Caraño separan estas terras, os propios do lugar tamén están divididos por unha vella polémica. Barcia de Mera, todo xunto, ou Barcia de Mera, separado. Esta é só algunha das historias que atopamos cando nos achegamos a estas terras e as persoas que as habitan e lle puxeron nome. Imos coñecelas. Benvidos a este anaco do mundo chamado Barcia de Mera. Esta parroquia está situada na fértil Barcia do río Alén, antes chamado río Mera. Barcia é un termo prerromano que describe un terreo chan e fértil situado nas marxes dun río e que é frecuentemente anegado polas augas. Resulta ideal como prado para o gando, para sementar cereais ou para outros usos máis divertidos como a práctica do fútbol lama, un deporte do que podedes gozar se visitades esta parroquia no mes de agosto. Mera é un nome tamén prerromano que se emparenta co nome de outros ríos como Mero e que se conserva nun dos núcleos de población da parroquia. E que é a Mera? A Mera é unha néboa espesa e miúda moi daniña para as plantas e que favorece a aparición de fungos. E a verdade é que aquí humidade hai é dabondo. E é que os hidrónimos, os nomes que veñen da auga, son moi importantes na parroquia. A Maré de Abaixo, a Rega das Virtudes, Regueiro de Albarán. E para coñecermos algún destes sitios é preciso tirar dos propios do lugar. Contame, Susana, por que estamos aquí? Bueno, pois pues estás en Carredás. Este é un sitio para nós único. É un nombre que se estudiou aí atrás, unha toponimia. É un nombre único en Galicia. Igual que o lugar, para nós tamén é un lugar especial, único. O sea, que é un nome, é un lugar único en Galicia e no mundo. Sí. Pero supoño que saberéis de onde ven. Non sabemos. Xa, vos, pues explícamo. Bueno, pero tamén podes probar, tío, un pouco. Bueno, vale, xa teño que adivinar. Ven de carro? Na. Carredas de carregar? Na. É un apelido? No. Aquí inventades nomes? No, non inventamos, hombre. É unha planta, esta planta que teño aquí. Ah, vale, a ver. Ah, vale. Esta planta é un carrizo ou unha carriza, chamanlle. Daí ven o nombre de Carredas. Porque tamén aquí estamos rodeados de río, é unha zona húmida, entón está plantada en zonas húmidas. E dábase moito nos cerca dos ríos. Ou seja, que xa sabedes, se queredes vir a un lugar único, tedes que vir a Barcia de Mera. A parroquia de Barcia de Mera ten 10 km cuadrados. E para percorrela, nada mellor que un vehículo. A ver, Pispote, a onde me vas levar? Pois vou te levar, tú sabes o que é unha levada? Non teño nin idea. Levas má levada? Vamos alá. Pois veño, onde me monto? A atrás. Ah, vale. Os ceos, a alén, ou cedo, a tola, son algúns dos topónimos máis senlleiros que imos atopando no noso camiño. Nomes que falan de eidos, paraxes, camiños, e unha vez máis, a auga cobra a súa importancia nesta parroquia. Pois mira, este é a levada vella, ou a levada común que se chama, que vai agua pos muiños, para veixas, para regar. Pero que é a levada? A levada, pois a levada é isto por onde vai a agua, unha canaleta, non sei como lle chaman. Nos aquí chamamos a levada. Ti que ves moito pasear por aquí? No, veño a traballar. Veño a traballar porque isto hai que mantelo limpio. Temos que, a veces, hai ramas, hai terra, hai un montón de cousas. Veixo ti con dous lijos e non me gusta o asunto. Pois, pues, logo sabes para que? Para que? Pois, pues, mira, un para mí e outro para ti. Vale, vale. Para así axudarme a limpiar tú a min. Así non ando solo. Bueno, por dalle, veña. A pues ver. No sé. Dalle aí, hacia donde? Hacia atrás? Home, hai que quitar a terra toda. Dalle aí, metemos. Veña, veña, va. Aí está, ti dalle. Mais ao cuo. Aí está. É o que ten a toponimia. Aprendes de todo.
A hora de fixarmos os nomes dos lugares, temos que acudir a fontes fidedignas e autorizadas. Así que para resolvermos o lío de se Barcia de Mera vai xunto ou separado, conto con Uxía, que sei que ten un documento que o deixa todo moi claro. A ver, como é iso, Uxía? Pois vouche explicar. O meu bisavó, José María Estévez, fundou unha empresa de transporte aquí no Concello de Covelo, que ainda funciona hoxendía, os mellores autobuses de mundo. Teño aquí un documento, unha foto, que data de 1929, dunha foto do primeiro autobús que comprou. Mira. Bueno, pois está moi claro, o sea, pon Barcia de Mera todo xunto, o sea, xa está, asunto resolto. Bueno, moitas gracias. Pero hai sorpresa. Mira na parte de atrás. Sí. É que na parte de atrás pon Barcia de Mera separado, o sea, por diante pon xunto e por detrás separado. A ver, que pasou aquí? Pero ten unha explicación. O meu avó era moi diplomático. En aquela época había xente a favor e en contra de por Barcia de Mera xunto ou separado. Entón dixo, acabamos así a polémica. Pois, Uxía, moitas grazas por deixarme como estar. Está claro que para sair de dúbidas hai que acudir a quen sabe, así que vou chamar a Vicente Feijó. Hola Vicente, que tal, como estás? Pois non tan ben como a ti, Fran. Como che foi por Barcia de Mera? Todo maravilloso, a verdade, pero tesme que sacar de dúbidas de se o nome é xunto ou separado. Pois mira, é moi doado. Ten que ir separado, baseándose en dous criterios fundamentais. Por un lado está a tradición gráfica, desde o século XII atopamos escrito este topónimo separado, como Bárcena de Mera, e a partir de 1930, do nomenclátor oficial, que vemos que aparece escrito xunto. Non sei se non tería algo que ver Xosé María Estévez co seu autobús, non? E outro criterio é que é un topónimo composto por tres elementos perfectamente identificables. Por un lado temos Barcia, que é unha palabra do léxico común que fai referencia a un terreo ao rao do río, despois está a preposición de, e despois temos o topónimo Mera, que é un topónimo prerromano moi antigo que posiblemente fose o nome antigo do río Alén. Esa é a cuestión pola que ten que escribirse separado. Vicente, moitas grazas. De nada, ata cando queiras, Fran. Ten toda a lógica do mundo. Como acabamos de ver, a toponimia está ligada á xeografía, á arqueoloxía ou á natureza. E moitas veces é o testemunho das formas de vida e o vínculo dun pobo co seu pasado. Este é o escenario. E estes, algúns dos seus nomes e as súas historias. Son unhas poucas, porque, por fortuna, as historias e os nomes semellan non teren fin en Barcia de Mera. Artistados estes de Barcia de Mera.